convenio entre o Concello de Quiroga, a través das súas áreas de Cultura e Servizos Sociais, e a Área de Cultura de Vicepresidencia da Deputación de Lugo, levou a poñer en marcha o obradoiro Tecendo Memorias. Un proxecto de recuperación da memoria comunitaria e cultural do pobo, fomentando a socialización a través da recuperación da cultura, da historia, do lugar e das historias de vida das persoas que residen nas parroquias do Concello de Quiroga. É moi importante a axuda a ese desenvolvemento cognitivo o traballar en comunidade, e coñecer as nosas tradicións, comentar as nosas vivencias, compartir as nosas vivencias, recuperar cantigas, xogos, tradicións de antes, todo eso que aparte de ser bo para a sociedade, porque recuperamos cousas que se poden esquecer e perder, axúdanos a traballar o cerebro. 3 grupos de traballo reunidos no Centro Social de Quiroga, no Centro Social da Ermida e no Centro Social de Campos de Vila. Durante 3 meses reuníronse os participantes coa intención de mellorar as súas habilidades cognitivas, a través dos seus recordos e da lembranza da sabedoría popular. Pero este non sería o único obxectivo destas reunións. Vamos a facer unha pequena guía didáctica e despois tamén vamos a facer unha entrevista coa radio do colexio e bueno, esperemos que desta semente podan agromar así máis pequenas cousiñas ou accións, non? Que todo vai a depender un pouco da dimensión que se lle queira dar. Un montón de recordos de unha infancia que foi felicísima porque non tiñamos tablet, non tiñamos teléfono móvil, pero tiñamos imaginación. Non te quero contar a imaginación que tiñamos. De antes que o mellor xa as tiñas olvidadas, oye, sempre ben recordalas e gustache saber as ideas dos demais, as cousas dos demais, todo eso. Aprendí polo menos a relacionarte ca xente e bueno, cousas que che contaban as compañeiras, oye, que tú a mellor non sabías. Bueno, pues empezamos un pouco por aí, tirando dun fío, tirando de outro, e descubrimos historias que estaban esquecidas, pero que son moi interesantes. E coa gran cantidade de información que saiu destes espazos de encontro, buscouse a maneira de canalizala encamiñándose a 3 proxectos distintos. No grupo de traballo de Quiroga saíron moitas conversas sobre plantas e xogos da nenez, algo que o grupo bota de menos na infancia de hoxendía. O seu proxecto encamiñouse á elaboración dunha guía didáctica que poida servir para uso do centro educativo no seu programa de proxectos escolares. Eu vexo que os nenos xogan pouco. Xogan, refiérome a que xogábamos nós, a un cento de xogos, ao brilé, ao corro da patata, ao saltamimula, bueno, á comba, esos nenos, ao guá, á billarda, esos nenos hoxe non saben o que é, e é unha pena. É unha pena porque estabas con outros pequenos e tiñas aquela cousa, a ver si gano, collías unha rabieta cando perdías do demo, tal. Pero que falta moita imaginación para que en xogos para nenos. Pero o neno está co teléfono, co tablet tal, é claro que está xogando, pero non está interactuando. E creo que interactuar tamén é moi importante. No Centro Social da Ermida falouse de varios temas, entre eles, como non podía ser doutro xeito, da súa tradicional romaría e da transformación que sufriu nos últimos anos. Pero tamén se falou de comida, e este sería o tema escollido para o seu proxecto, que rematará coa elaboración dun pequeno recetario no que terán cabida moitas das comidas tradicionais da zona. Porque non é o que era antiguamente. Antiguamente, pois si viña xente, que antiguamente había moitas merendas. Que aquí merendas, sí, que agora non hai unha merenda. Agora xa é diferente. E antiguamente todas eran merendas, viñan pola mañá, pois por aí, polo río, todo era xente de merendas. O proxecto desenvolvido en Campos de Vila, aproveitando a idade e inquedanzas dos participantes, dirixiuse por outras direccións. Realizouse un traballo de investigación sobre as ferrerías de Quintá e a Rodela e a súa vinculación coa toca. A finalidade é crear unha pequena ruta con paneis interpretativos e códigos QR que mostren parte da súa historia.
Home, claro, eso é o máis interesante, que todo o mundo coñeza e poña en valor e lle dé valor a todos eses sitios que están na nosa contorna e que teñen un pasado estupendo e que forma parte do que somos nós agora, non? Porque, ao final, a historia que fai que sexamos como somos, non? Cunha pequena presentación destes 3 proxectos remata o Obradoiro tecendo memorias, cumprindo o obxectivo de recuperar a cultura do pobo e as historias de vida que reforzan a súa identidade, pero abrindo a porta a seguir traballando na posta en valor do relato e dos saberes dos veciños.